modificar los datos de crecimiento, hay que apostar por un modelo de crecimiento sostenible. Pero existe cualquier manera de llegar a conclusión. Ben, o Bloque Nacionalista Galego ven de manter unha reunión cos colectivos ecoloxistas e medioambientais máis representativos do noso país, no que nos fixeron entrega da súa proposta un programa pola terra. E creo que na reunión se constatou un alto grau de coincidencia nas propostas das organizacións ecoloxistas a respeito de actuacións en materia de política medioambiental cos compromisos programáticos que o Bloque Nacionalista Galego asume nestas eleccións autonómicas. Para o BNG, a defensa do medio ambiente é un sinal de identidade. Para o BNG, Galiza é unha nación, pero na conformación da nosa identidade como nación ten importancia o feito de termos unha lingua e unha cultura propia, ten importancia o feito de termos unha historia propia, pero non é menos relevante a terra, o mar, a paisaxe como elemento vertebrador da nosa identidade. E nese sentido, gobernemos nos a nosa terra, o que di o noso lema, tamén significa protexamos nos a nosa terra e o noso medio ambiente. Non só é perfectamente conciliable o desenvolvemento económico e a modernización coa defensa do medio ambiente, sino que é imprescindível, se se quer apostar por un modelo de crecemento sostíbel e imprescindível que este se faga respeitando o medio ambiente, ademais as políticas de valorización medioambiental son políticas que contribúen ao desenvolvemento económico e a xeración de emprego, e as políticas de protección do medio ambiente significa defender a saúde, un dereito básico de toda a persoa. Para articular políticas deste tipo, só é preciso dúas cousas: vontade política e amar este país e o seu territorio. E o Partido Popular nin ten vontade política, nin lle importa este país, o seu territorio, o máis mínimo. O PP, entre medio ambiente e negocio, escolle negocio para beneficio duns poucos, aínda que sexa a costa de arruinar a riqueza do país e, por tanto, a costa de arruinar a riqueza para a imensa maioría. E para o Bloque Nacionalista Galego hai alternativas ás políticas depredadoras do medio ambiente do Partido Popular. Defendemos un plan galego de xestión de residuos sólidos urbanos que teña como principio a incineración cero. Defendemos unha estrategia decidida contra o cambio climático coa imposición de taxas polas emisións de CO2. Defendemos o saneamento integral e xestión das aguas, coa declaración de todos os ríos galegos como libres de futuros aproveitamentos hidroeléctricos, porque desde o noso punto de vista xa están sobreexplotados desde o punto de vista hidroeléctrico. Defendemos a protección do mar e das nosas rías, e por iso consideramos que ENCE ten que trasladarse xa, non pode estar ubicada na ría de Pontevedra. Defendemos a ampliación da rede Natura e a declaración do Monte Pindo como parque natural. E defendemos a protección dos animais. En ese sentido, promoveremos unha lei que prohíba a celebración de corridas de touros en Galiza.